Moi bons días, domingo de sol e todos seguimos preguntándonos se será o último neste outono tan amable. Despois saberemos da previsión do tempo porque a verdade é que temos certa curiosidade por saber se se vai manter tan bo como está ata o de agora. Temos tamén visitas dende dous actores novísimos que lles imos presentar e que pronto verán na serie Fonte Alba ata un consolidado e bello coñecido Luis Iglesias que anda polos escenarios. E tamén imos ter aquí a un experto en Nas últimas horas houbo un par de accidentes de gravidade. Un deixa 4 feridos en Gondomar e outro saldouse con 2 mortos en accidente de moto en Cerdedo. Neste último punto, o máis grave, está Pedro Rielo, noso compañeiro. Imos saudalo. Hola, Pedro. Como foi? Que sabemos de como se produciu ese accidente mortal? Bos días, María. Pois aconteceu. E queremos que coñezan agora un pouco máis de preto que son os quimions, unha especie de sacos de feltro decorados con superheróis cos que se cobren as bolsas do medicamento que se emprega para a quimioterapia en oncoloxía infantil na Coruña. Deste xeito conséguese que os cativos non rexeiten tanto nin a medicina nin a cor laranxa a que asocian. Estes días a Pobra do Caramiñal foi noticia, lamentablemente, en moitas ocasións pola desaparición de Diana Quer. Saben que hoxe mesmo se fai un mes e que desapareceu durante as festas que ali se celebraban. Ben, pois hoxe volvemos ali, pero coas novas festas, as do Nazareno, que se celebran no día de hoxe. Ás 11 da mañá estaba previsto que comezaran as procesións das mortallas, declaradas de interese turístico de Galicia. Antón López está ali. Hola, Antón. E non sei se había féretros este ano e tamén non sei se está un pouco marcado polo tema da desaparición de Diana. Hola, bos días, María. Pois... Dúbida singular que pon os pelos de punta. E imos falar agora de algo que é ben diferente. Falamos de tecnoloxía. Nisto da tecnoloxía, o que se despista queda atrás e, ademais, pois pode facer unha mala compra. Por exemplo, nos últimos días houbo noticias tecnolóxicas variadas e importantes. E nos facémonos tantas preguntas como noticias hai. Canto dura un móvil, como ven o novo iPhone 7, explotan os avións o Note 7, que lle pasa as cámaras do iPhone. Bueno, temos tantas preguntas que facer a Marcus Fernández que non nos quedou máis remedio que chamalo a que viñera. Hola, Marcus, como está? Seguimos na revista Fin de Semana cando faltan 10 minutiños para 1 da tarde. A prevención contra os incendios forestais é fundamental, pero non é menos a recuperación dos terreos e da vexetación despois da destrucción que ocasionan os lumes. Investigadores do Centro de Lourizán levan anos traballando para conseguilo, con bons resultados, por certo. Os profesionais que xa teñen un prestixio internacional entregados a un sector clave en Galicia. Estivemos con eles. Imos agora en directo a Pobra do Caramiñal. Saben que hoxe celebras ali o Nazareno. Esta mañá foi a procesión das mortallas, unha singular tradición na que non faltan os cadaleitos de vivos. Antón está ali. Hola, Antón. Por certo que mañá hai festivo local, non? Mañá é festa. Sí, de impresionantes as historias que aí se viven e a xente que leva eses cadaleitos que cada vez son menos, pero que persiste no tempo esa tradición. Graciñas. Pois deixemos a Pobra, esa procesión, e onde hai festa, por certo, sempre hai comida tamén. De comida imos falar. Os turcos e os austríacos son os europeos máis afeccionados a comer fora da casa. Os españoles levan a fama, pero despois xa ven que a realidade é outra. Segundo unha enquisa recente, en España saese menos do que se pensa a cear ou a xantar. Se se trata de almorzo, a cousa cambia. Supéranse as marcas.
Ourense, onde poden quedar nos 27. Previsión a medio prazo, mañá xa lles adiantamos que hai cambios. Teremos a influencia do anticiclón, pero achegase unha fronte, así que esperamos bastante nebulosidade en toda Galicia e sen cambios nas temperaturas, así que mañás frescas, tamén as noites imos ter algo máis de frío e unha tarde un pouco máis cálida. Para a xornada do martes volveremos recuperar ese ceo bastante limpo, sobre todo durante as horas da tarde, con circulación do nordés, así que ambiente solleiro e nova recuperación, novo ascenso dos termómetros, especialmente entre as horas de xantar e as 6 da tarde, que cando comeza xa a baixar o sol, e aí xa notamos como vai arrefriando. E para o mércores, pois volve a chegarse unha fronte, non chega a tocar Galicia, e abondará esa aproximación pois, para que vexamos máis nebulosidade e, sobre todo, bretemas persistentes na costa atlántica. E no que se refire ás temperaturas, pois volverían a descender. Imos xa co adianto do telexornal Mediodía que nos achega a esta hora sempre Irene Lourido. Hola Irene, buenos días. Que tal, María? A unha semana para as eleccións autonómicas galegas, varios xornais publican hoxe enquisas sobre intención de voto. Todos coinciden en que o PP revalidaría a maioría absoluta e a fin de semana deixa de momento 3 accidentes. O máis grave aconteceu a última hora donte en Cerdedo. Foi un choque entre unha moto e un coche que deixa 2 falecidos e do que xa lles estiveron informando aquí na revista. Outro accidente deixou esta... E despedímonos con Bipolar, que último videoclip de Andrés Penabad. Volvemos o próximo sábado. Mentres, xa saben, sexan felices.